Decidín asomarme ao abismo, abrirme en preguntas, exhibir a miña incandescencia, nevedarme. E pensei que se cadra a miña boca se converta a xiña en cangles en auga fresca. Quizáis a sequía se me estenda cara dentro, moi adentro, ata que acorde un día e atope de súpeto o meu corpo baleiro. No fondo do abismo espelleime abisal e a través dunha fisgua enxergueime xunto a voces amadas, o mar, hortensias. E pensei tamén que non haberá vertixe, que non haberá vertixe, porque me sei lixeira. Thank you.